Cando eu digo en Galicia, o profesorado é unha autoridade pública do Estado español, mete unha hostia que se escoita de aquí a Australia, porque ese sindicato maioritario quérennos vender, si, que ademais de defender a nosa infancia e todo, están defendendo a nosa terra, si, pero non se pode defender Galicia desde dentro da estructura de poder do Estado español. E esta verdade hai moitos anos que quero dicir. E díxeno, e agora digo moi alto, a lingua, o galego, non se vai salvar nas escolas. A lingua nas escolas está custodiada pola autoridade pública do Estado español. Impártese coa lóxica do poder español. Liberade a lingua e liberade a cultura.